Unha cousa son os itinerarios peonís que haxa ao longo do río nos distintos concellos que teñades eh que se usan maiormente ou o mellor como lecer, é dicir a clásica ruta do colesterol, e outra cousa eh é o tema da ciclabilidade, a xente que utiliza itinerarios ciclables que teñen un percorrido máis grande, Outra cousa é a rede transversal que teñen que ir volcando no río, é dicir, ao redor do río Tea, ao redor dos distintos afluentes do Miño que tamén tedes nos distintos concellos itinerarios peonís e ciclaves. E, eh, e outra cousa é o que falábamos aquí, por iso insisto un pouco no tema do, do anel verde. Non? Falamos do anel verde, nos demos moitas voltas a isto, e eh, incluso traballamos unha empresa de, de branding, eh, Por que hai que poñerlle un nome? Porque se si queremos posicionarnos eh, volvendo un pouco na liña da marca turística, se si queremos posicionarnos aí hai que explicar que hai un itinerario de casi 200 km entón eso ten que ter un nome, non? Pero eso non quita que haxa distintos itinerarios distintos percursos de tránsito local, etcétera, etcétera, que son os que queremos ir tecendo Cristina eh, Collazo eu coñecina precisamente nas jornadas que falaba, facía referencia antes de turismo, porque eh, bueno, ten unha empresa de turismo activo de turismo activo uh -huh. e coñece xa ten produtos turísticos nesta zona e foi aí onde nos coñecemos e logo despois fixo unha unha bolsa na, na Deputación de Pontevedra na cal pois, traballou nesto nesto do Anel Verde no? eh, eles, eh, Cristina e entendo que Pablo tamén percorreron a zona Eh, nos van, desde o punto de vista técnico, coa experiencia turística que teñen, pois pues, nos van comentar como creen que, ele, eles que hai que ir tecendo eses eh, recursos existentes, eses itinerarios existentes, pero en, to, en todo caso este é unha proposta, como vos decía desde o principio, unha proposta para aí conformar candidaturas e unha das cousas pois que seguramente máis costosas en términos económicos e infraestructura e unha proposta de hipotética candidatura de intervención físicas para mellorar ese tal, pois por eso hai que conformalo redor dunha idea máis potente, etc. Etcétera, etcétera Entón, na, Cristina, deixo vos a vos, vale. non sei que vai empezar. Moi ben, bueno, moitas gracias por ternos convidado para presentar un pouco eh, este traballo que vimos desenvolvendo desde fai un par de anos, máis ou menos. Eh, por poñer en contexto, como dicía o Xío, eh, bueno, nos desde fai cinco ou seis anos eh, temos unha empresa eh, de turismo activo especializada sobre todo en rutas de sendeirismo e de bici e desde fai cinco ou seis anos traballamos aquí xa no territorio. Eh, foi como no ano 2020... Eh, que nos xa tiñamos experiencia en facer diferentes travesías, é dicir, rutas por etapas en varios días, xa temos traballado no Camiño dos Faros, no Camiño de Santiago, eh, no Camiño Natural do Cantábrico, e con, digamos, cos nosos clientes, non? clientes tanto a nivel galego, que lles encanta facer sendeirismo e bici, e noutras épocas do ano, pues, de Semana Santa a Outubro, con turismo nacional, principalmente. Entón, eh, bueno, pola cercanía de Río Miño e, e porque, porque nos gustaba, empezamos a, eh, antes de, de entrar en contacto coa ECT Río Miño, empezamos a analizar un pouco eh, que pasaría se si empezamos a unir todos os sendeiros que hai en Río Miño para trazar un itinerario e presentárselo aos nosos clientes como unha, como unha opción de viaxe, pois unha viaxe de tres días, de sete días, para facer diferentes etapas. Entón, no 2020, como estábamos medio confinados e non podíamos traballar con clientes, aproveitamos para ir comenzando ese traballo e foi no 2021 cando xa, bueno, a través de, de Chao que me suxeriu aquí a, a FT para poder eh, facer unha, bueno, unha bolsa eh, empezamos a colaborar con, coa FT Río Miño e resultaba que na FT Río Miño xa existía unha idea eh, un, un, un proxecto bueno, un preproxecto por así decilo, de construir este grande anel eh, verde do Río Miño que sería un sendeiro, varios sendeiros, que eh, percorrerían todo o territorio de de Río Miño, ¿no? Entón, mm, a ver. Bueno, chamamos ya en el verde, como dicía Uxío, por levamos un ano xa chamándolle así, ¿no? Pero é cuestión de de atopar o nome exacto. Bueno, o, o Anel Verde sería entón unha rede de sendeiros eh de diferente tipoloxía, xa que a día de hoxe temos ecopistas, temos ecovías, eh temos sendas, temos pistas eh que eh, unidos conformarían un anel arredor eh, do río Miño. Que sexan diferentes, nos non o vemos eh, como, como un hándicap, sino en todo o contrario. Te mostramos, eh, como falaba antes Chao, non? na zona de Melgas de Arbo son moito máis agrestes, ou mellor para un público que demanda un tipo de turismo máis activo, e temos eh, diferentes ecovías ou sendas moito máis amigables, a mellor para un público familiar. Non? Entón, temos diferentes, diferentes opcións. Eh trátase ou ou pretender, pretenderíase que fose un proxecto que poida funcionar como artellador do territorio, eh, non só para para o turismo, que é do que vamos a, a falar, sino tamén para a propia poboación local, para os veciños, xa que ter esta rede de sendeiros facilitaría tamén a mobilidade, tanto a pé como en bicicleta de dos propios dos propios veciños, non? Eh, O traballo que temos feito ata agora danos un total de 196 kilómetros que nos eh, facemos unha proposta dunhas 14, 14 etapas que se poden gozar eh, xa a día de hoxe a pé e, e unha porcentaxe moi alta tamén en bicicleta vale, e que nos permitiría eh, gozar do patrimonio natural, cultural de, das dúas beiras do, do miño, non? e, e bueno, nós como traballamos xa con clientes e xa temos esa experiencia eh, do que se falou, por exemplo, das ideas extraídas do fan trip desa idea principal de, de fronteira nós tamén o vemos os, os grupos que traemos de, de fora é eh, o que máis chama o que máis de chama a atención entón tamén é unha cre, creemos, personalmente, que é unha, unha idea a explotar non? Bueno, cal foi o, o proceso deste, deste anel verde? Eh, Bueno, como vos dicía, nun primeiro momento foi a iniciativa privada, porque saberíamos que poderia funcionar para os nosos clientes. Entón, empezamos a traballar niso. Eh, que fixemos, bueno, pois calzarnos as as botas e empezar a empezar a patear. Eh, fixemos como uns 500 kilómetros, chegamos a 196, pero para chegar a 196 kilómetros hai moito que camiñar cara adiante, cara atrás, descartar tramos, por aquí non chegas a ningún lado e volver para atrás. Non partimos, duns estudios previos eh, que xa estaban realizados polas administracións eh, que nos facilitaron a CIN Alto Miño, a Deputación de Pontevedra e tamén eh, algúns, algúns dos concellos cos que pudemos falar e a partir de dai pois foi eh, traballo de campo non? Eh, do traballo de campo vai vos a falar máis o meu, o meu compañero Pablo Pero, bueno, houbo momentos de, de ter que ir incluso con, con Fouciño eh, desbrozando <laughs> casi, casi para poder avanzar, ¿no? porque había tramos bastante, bastante complicados. Bueno, e despois deste traballo que nos levou, digamos, a parte central, foron como cinco ou seis meses de, de traballo de campo, Bueno, aquí temos unha fotografía dun mapa. Quixéramos poñer un mapa interactivo eh, pero bueno, por motivos técnicos non o conseguimos, pero imos intentar explicálo igualmente. Eh, esas liñas azuis que se, ven, que se ven no mapa é o trazado que nos eh, proponemos, ese trazado inicial. Este trazado vai a ter, mm, creo que temos ata 17 variantes diferentes que habería que analizar, porque, bueno, tratase dun anteproxecto ou dun preproxecto que require moito un estudio máis profundo non? Para, poder, para poder definir un, un trazado eh, xa máis mm, final. Pero digamos que isto xa é xa é tangible, xa é realizable, eh, non, non sei se dar unha porcentaxe, igual o di, o di Pablo, pero igual nun 90% xa é realizable, unha cousa así. Bueno, es mojarse mucho, pero bueno, bueno, vamos vamos intentar dar un, vamos un, sí. un valor aproximado. Bueno, eh deste deste traballo, destes 500 km analizados, eh máis ou menos chegamos a esta proposta inicial de 14 etapas. Eh serían un total de 10 etapas máis curtas do lado galego e outras 4 do lado portugués que a mellor se se convirten en moitos quilómetros habería que, que dividir Bueno, aquí se sí quedou a palabra a Pablo para que nos explique mellor as, as etapas Moi ben, moi boas tardes a todas e a todos eh, Como ben di Cris, son Pablo, seu compañero son topógrafo, guía oficial e guía de montaña A máis temos a xencia de turismo activo e a xencia de viaxes durante xa van cinco anos que estamos facendo unha excursión que son todos os todos os veráns que ben coñeces, eh, facemos unha excursión polo Baixo Miño traendo a turistas de, de toda España, incluso latinoamericanos. Por tanto, temos unha visión bastante eh, global e tamén bastante sobre o, sobre o terreo do que é a xente de fora que é o que necesita, pero tamén o que é a xente dos os galegos Eh, sobre todo os galegos, non vou falar tanto o público portugués, vale? Eh, o que queren, o que buscan neste territorio. É o que temos esa, esa visión despois de fruto de moitos anos de traballo. E ora vamos a concretar un pouquinho os tramos que fixemos, os tramos que fixemos todos estes eh, todos estes meses atrás, que, que foron en concreto sintetizamos nestes 14 tramos, nestas 14 etapas, pero non quere decir que sexan as as finais. É unha proposta, Esto é un primer paso, hai que valorar, hai que negociar e hai que mirar si se se poden engadir ou quitar. Como vedes son tramos que abarcan desde os 8 km hasta os 21. O 21 é o, é o digamos, o máis eh, 21, bueno, 19 eh, que temos aí neses valores, non, perdón, 21 Tui, eh, Goián, Ponte da Amizade, que está en proxecto, vale, isto non vou valorar moito porque está en proxecto, está en, está en, está en eh, ainda está verde o asunto, pero non podemos patealo, como, de, como que di. Entón, o que fixemos, da, donde está, aquí está, o que fixemos, vou falar un poquinho das etapas resultantes, as etapas resultantes para min son moi interesantes porque é eh, desde as ecopistas, ecovías que podese facer en bici perfectamente para toda a familia eh, hasta os últimos tramos no parte, na parte de crecente, árboas, neves, etc que serían tramos un pouco máis técnicos son tramos máis agrestes, máis naturais entón temos unha, un abanico de posibilidades moi interesante. Incluso falouse de, de intentar fazer todo como se fora ecopista para nós pensamos que o valor deste precisamente é a variedade, que ten moita variedade entón Que, ventaxe, que, vantaxe que vantaxes temos aquí con esta variedade que hai público para todos os gustos, bicicletas, familias, montañistas, etc. Non? Entón, con todas estas etapas, vou explicar un pouquiño moi por encima, porque temos pouco tempo, cales son. Non, Camiña, Vila, Nova de Cerveira, todos, todos coñecemos, e eh, recentemente inauguraron un tramo da ecovía ou da, da ecopista, eco entón, eh, apto para sederismo e BTT. Aproveita o trazado de ecovía, non? Aquí vemos o mapa, sería unha, unha representación máis ou menos aproximada e pequeno, non se, non se aprecia moi ben pero bueno, podes ter copias eh, toda a xente, son 13 kilómetros e desde Camiña, como sabedes, bueno, antiguamente hasta o ano pasado funcionaba eh, o ferry con, con coches e ora o, o, eco, o ecobarco que vai a empezar a funcionar, etc. Hai posibilidad de unir Camiña coa pasaxe, non por ponte, pero sí por barco. Vale. Unha vez que chegamos a Villanova de Cerveiras A sabedes que está o Ponte de Amizade E podemos cruzar para outro lado Pero se si queremos continuar Continuaríamos pasta Valença do Miño, tamén eh, na famosa ecopista, apto para BTT e senderismo, non me vou liar moito aquí porque creo que todos a coñecemos bastante ben. E aí, en unha vez en Valença do Miño, tamén teríamos a posibilidad, por suposto, de cruzar a Tui. A seguinte sería Valença Monsao, tamén ecopista, señalizado, balizado, practicable, 100%, BTT e senderismo. Cando falo de BTT, non sei se vou moi rápido falando, vale? Pero perdonade que vamos un poquinho xustos de tempo Cando falo de BTT é bicicleta de montaña Vale? Hai, hai, é un término que se, que se emprega en turismo Aproveita o trazado Aquí o temos Despois sería a etapa 4 e 5 Monsao Melgaso Eso é unha nos a dividir, vale? Porque son 29 km, un pouco complicado para facer unha unha persoa que non está habituada, vale? Pódese aproveitar a día de hoxe o trazado do Camiño Miñoto, está señalizado, pero a ah, para o noso gusto ten demasiado asfalto ten moito asfalto entón, nos buscamos a opción de ir máis pegados ao río pero eso xa é un estudio máis pormenorizado que hai que facer eh, porque aí xa nos implica xa implica eh, desbroces e pedir permisos medioambientales estudo de impacto ambiental, etc. e sobre todo temas de, eh, de parcelas ver o catastro entón eso está un pouco verde o tema pero ten bastante, bastante posibilidades despois temos aquí unha copia do, do trazado E depois Melgaso Frieira, que sería a fronteira, vale, en Valse Frieira, Cebide, mas máis ben tamén se aproveita o mesmo o mesmo que que dixen antes, aproveita o, trazado do Camiño Miñoto, pero ten moito, moito asfalto. Eh, ten unha última, o bueno, o, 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 o marco número un de Portugal que fixeron agora, Unión, unha ponte bastante interesante que eso fixeron a posterior e do noso traballo, vale, pero se sei que se están facendo labores, se están facendo cousas moi interesantes nesa zona, vale, sobre todo en Cebide. En eh, Melgaso Frieira vemos aquí o mapa, vale? E logo xa pasamos de, de Crecente, na zona de Crecente, en, en, en Cebide, bueno, en Frieira, hasta Arbo. 19 clientes non ha de, perdón, xa estou pensando cos clientes. 19 km na zona de Crecente non hai moito executado nin señalizado, pero sí que se pode practicar. Que queira decir que non este executado nin señalizado significa que non hai unha actuación aí, digamos, coñecida, polo menos coñecida, eh, que se faga a día de hoxe. Pódese eh facer por estrada, por camiños particulares, etcétera. É posible toda a unión dos 196 km a día de hoxe é viable, é completamente viable. O que, o que temos, o objetivo que temos que cumplir, que baixo o noso punto de vista, que se ten que cumplir, é reducir asfalto. Reducir asfalto e, eh, e darlle unha continuidade. Esta galma, a, bueno, que temos moita variedade de sendeiros, de sendeiros que a xente non sabe moi ben onde acaben, onde comezan. Seguimos, isto hai bastante traballo por facer na zona de de Crecente, pero ten moitísimo potencial. Collo parte do sendeiro do Río Mando, do Mendo, perdón, despois do do sendeiro da Moura ao final e e xa cando estamos chegando a Arbo, pois xa te, to, temos un trazado sinalizado e practicable casi na súa totalidade, porque temos as sendas dos das pesqueiras, sendas dos pescadores, tanto en Arbo como nas Neves, e vou pasando un pouco máis rápido como hasta Salvaterra de Miño. Esa unión a día de hoxe é practicable, sobre todo por antigos camiños de pescadores e que van e das pesqueiras, que van unidas, van moi pegadas ao río, ten moito potencial a nivel natureza, moito potencial. E ademais son camiños tradicionais que se existían, por tanto, hai que evitar sobre todo temas de, de bueno, de parcelacións, evitar pasar por parcelas privadas por o tema de que si non o proceso vai ser encarecer e sobre todo alongar moito no, no tempo. Seguimos ahora mismo a Salvaterra xa sabedes que ten un paseo magnífico, o Carón do Río, e isto a día de hoxe tamén está practicable, Salvaterra de Miño, Caldelas de Tui, chegamos a Caldelas de Tui. Estou resumindo moito porque isto xa está prácticamente executado. Vale? En Caldelas de Tui temos hasta, hasta Tui. Temos a OPRG 19, que sería un sendeiro homologado, que, que ahora mesmo creo que xa perdeu a homologación, pero está practicable perfectamente, podese executar, eh, non hai, fixémolo, sin ningún tipo de problema. Así que é verdad que sacamos a Fouce en algún tramo, sobre todo sobre todo en alg, nos tramos que, que, que narrei anteriormente, pero a partir de aquí prácticamente... Eh, Eh, nada, un paseo eh, teríamos calderas de Tuitui, tui sete kilómetros vale, e a partir de aquí en, en tú y ponte de amizade xa non poño mapa porque é un trazado que en fase de estudio que hai un estudio eh, moi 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 avanzado que ademais é moi completo que, que non sabemos en que punto está pero sabemos que está na, na, en estudo. non? entón a partir de Forcadela está señalizado ese, eh, e transitable que asenda Forcadela Espazo fortade, Fortaleza e bueno este tramo é fundamental para, para vertebrar vale porque é un, un tramo que, que sí que se pode facer por camiño, por estrada, pero se si se executa, pois pues, daría un, un, un impulso moi grande. ¿no? Ponte a Meixada de Goián, Río Tamuxe, o Rosal, tamén está señalizado, e o PRG 112, perfectamente señalizado, e a día de hoxe limpo transitable, e depois Río Tamuxe o Rosal a pasase guarda. vale Aquí hai un tramo que hai que executar desde o río Tamuxe, que son dous kilómetros, hasta, hasta San Lourenzo, e o problema que hai aí, bueno, é un tramiño de dous kilómetros. Se si nos metemos cara ao río, sí que teníamos que ter un estudio de impacto ambiental e, e, e alangaría tempo por experiencia, pero a día de hoxe, se si, si fai unha señalización simple e conectando un pouquiño, incluso pisando un pouco a estrada, pero non pasa nada porque hai veira rúas, sería, sería viable. Eh, temos aquí, acabamos, e temos este sería podríamos continuar un pouquiño estas Salinas, vale, pero nos poñemos que a tapasaxe porque é o punto donde une co ferry, ¿no? co antigo ferry. Entón, o que temos agora eh, o o que se plantea agora nun nun momento o que nos plan, plantexamos nós, que é o que queredes, que é o que queredes, queredes eh perder eh, facer algo con moitísima inversión con moitísimas expropiacións que vaya todo pegado ao río ou queredes facer algo que sexa para o ano que este activo eu creo que as dúas partes son compatibles eu penso que se poden facer algunhas cousas que sexan señalizacións provisionais con señalización eh, por Wikiloc o sea GPS <coughs> que se pode facer a día de hoxe fácil Pero eh, habría que actuar xa. <coughs> Perdón. Espera, quero falar un poquillo tengo ahí. está. Entonces, eso podemos lo ejecutar a partir de de ya. Y una pena que todos estos senderos que están en que están en las marchas do río, o sea, Ecovía, Senda do Miño, Trillo das Pesqueiras, o GR, o gran recorrido, o travesía do Miño, que non falei, pero é un que está que está xa se hace fixo fai moitos anos, o que pasa que leva moito asfalto, asfalto senda a moura, etc. Todos os sendeiros vertebran e hai que executar unhas pequenas unións que son posibles a día de hoxe con, pouca, con pouco financiamento. Despois, unha execución moitísimo máis complexa, hai tempo, hai tempo pero para min cumpre e, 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 urge facer este tipo de actuacións. Mapeado, que fixemos nós? Bueno, pues fixemos todas as todas etapas, non vou falar de tecnicismos porque non ven o caso, xa faremos un estudio elaborado e un proxecto para quen o quere, o acceder, pero non só so que temos ahora mesmo, e fixemos todas as etapas, foron grabadas con GPS profesional de montaña, serán dun track. Un track é unha, unha liña imaginaria non que se pode seguir co teléfono móvil, con GPS, etcétera. Con ese trazado resultante podemos eh temos un archivo de Google Earth que vamos pasar a todo o mundo que é moi fácil e intuitivo de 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 observar, non é nada técnico, ainda que seguramente vos teñades acceso a técnicos, pero para que todo o mundo poida ver e eh, con base a Google Earth saber por onde vai o camiño e e por e por suposto plantexar, plantexar eh outras variedade, outras variantes, outras melloras, non? Entón o que temos aquí em eh, os elementos de, de Google Earth que vos vamos a pasar ou que tendes acceso ten 17 des, anexos e variantes por tanto que son anexos que, que van dar o anel verde pero realmente non forman parte del vale que tamén se podría incluir eh, non sempre decimos que bueno que menos menos es máis vale non por ter un, un pouco a, a, colación do que a, na liña que estaba que estaba falando chao antes non por ter moitísima información sobre todo en sendeiros que é do que vimos a falar non por ter tantísima información é mellor. A xente vai se perder. Hai que definir cales son eh, o produto estrela de cada zona. Vale, é moi complicado, sei que cada un quer que pasa un camiño eh, pola súa casa, pero nos, desde unha visión exterior, que somos, eh, sobre todo, os profesionais que traballamos desto, vimos de fora e decimos, non, este sendeiro para min non vale. Para min é para un turista, para un turista galego. Entón, eu eh, Eu recomendo este. Eu mm, sempre digo que que contedes ca co opinión externa, porque a nosa visión está moi viciada despois de moitísimos anos percorrendo esos camiños. Hai moita implicación eh de sentimental, vale? Cun camiño, hai moita implicación. Por tanto, necesitamos unha visión sintética de fora vale? Entón, o que temos eh o que propo, o boas bueno, de unión que estiven falando, as unións por est por estudiar, e o máis importante, e o máis importante para min, para nós cando falo de min, falo de nós eh, Volta Montana, Volta Proyectos somos Cristina e eu eh, os bucles os bucles eh, estábamos falando de produto turístico de moitas, de moita do tema dos sendeiros que ben falabades claro, a xente ven, fa a facer un sendeiro come un bocata marcha pa casa cale calé o beneficio que deixa no territorio, moi pouco. Cando se fixo sendas seguras, plantexouse isto con da man de Chao, que plantexouse que foran comprar un picnic, é unha primeira fase, comprar un picnic a un restaurante, o que pas que foi un pouco complicado. Eh, poñer de acordo os restaurantes para que executaran un picnic e un e un bueno, empaquetalo ben, etcétera. Que queremos, que pretendemos? Que a xente quede a dormir, que a xente quede a comer, que a xente non pase un día en marcha a Vigo ou donde sexa, vale? Que se quede. Entón, por eso plantexamos o Anel Verde, que son 196 kilómetros, que se pode facer dunha tirada, imaginado, camí dos faros, son 200, camí de cabals en Menorca, tamén son 200 aproximadamente, se fan entre 8 e 10 etapas. Eso sería o ideal, ter unha persoa aquí repercorrendo o territorio dez días, con, con albergue, con hotel, con transfer, con, con todo o que o que imaginado o Camiño de Santiago, non? Pois eso mesmo estou falando. Solo que sin aplicación é religiosa. Pero, para xente que non pode ou non quere estar dez días pateando o territorio, porque non, non pode, porque non ten tempo, plantexase os bucles. Os bucles é unha maneira de facer unha combinación de, de desarrollar esos 180 km, 190 km, pero facelos eh, ampliar as as posibilidades. Por tanto, temos un bucle 1 que sería, eh, como vedes aí no mapa, vedelo, ¿verdad? En eh, in, intentade visualizalo. Eu que quero facer, bueno, quero facer unha zona máis máis agreste, máis de montaña. Voume o bucle 5, vale? Collo un pouco boa zona de Melgaso, fago hasta Cebide, despois collo a zona de Crescente e baixo, vale? Todo están vertebrados por pontes, excepto a zona da Pasaxe que se pode facer en barco. Eso é perfectamente viable a día de hoxe e ten un potencial enorme porque o Camiño dos Faros é unha ruta de 180 km lineal, ou fala en un sentido ou noutro. Camiño de Santiago igual, o Camiño de Cabals é circular. Isto podelo combinar como queiras. Isto ten moitísimas posibilidades, non? Entón, parece que estou vendendo este produto, dame a sensación, pero que vos sabedes que ten un potencial enorme. E, o que hai que intentar é eso, que a xente se quede aquí e que deixe os seus, os seus cartiños aquí. Non sei se queremos, eh, bueno, se expliquei os bucles e os próximos pasos os próximos pasos que temos. O deseño do trazado definitivo, analizando todas as variantes posibles, catastro, etc., e, eh, e comprobar o estado de señalización. Xa xa o fixemos, Eso xa está feito, xa está comprobado e xa está feito un, un informe. O que, o que queremos facer agora, o que se pretende, o, o que debería deberíase facer, é un proxeto de señalización física, vale? pero antes un proxecto de sinalización digital, ou seja, un track que teña no móvil e que, ainda que non este executada e acabado a sinalización física, unha persoa poda facelo o bucle o bucle 5 mañán, sempre cando este desbrozado. E sempre cando saibamos se que por, ese, por esa, eh, ese trazado non pasa por unha finca particular, porque xa sabe desos de problemas que dá. Pero isto sería un, un an próximo análisis, eh, o que fixemos é eh, unha aproximación e pouco máis non temos, non temos eh, moito máis execución da sinalización física sería o último paso estrategia de dinamización e comunicación e comercialización do anel eh, verde do río Miño e unha última cousa homologación Quizás ese sea un punto importante porque homologación, como está o Camino de Santiago, os, os grandes GR, grandes recorridos, tamén teñen moito, moito tirón, porque a xente vai buscando cal está, cal é un gran recorrido. Pois vamos a buscar a este, vale? Entón, temos moi, moitos pasos que dar, pero tampouco está tan longe o objetivo, se queredes. E nada máis, moitas gracias. Gracias, Cristina e Pablo. Eh... Bueno, eu queria aclarar que o tema de Daniel Verde, por aclararlo, en que antes o comentei brevemente, non unha cousa formalmente decidida, nos fixemos un, un traballo de naming, demos en moitas voltas e, ao final, acabamos chegando a unha conclusión desde o principio. E, eh, eh, xa digo, é unha proposta que nos temos que eh, a tredes que definir entre todos, porque se non a usan os concellos por onde pasaría eso, pois pues, non vale nada, non? Eh, nos demos que comiño, non sei que, bueno, con catas propostas, un monte delas de propostas, greenways, andaba tamén falábamos tal, por que anel verde? Porque simplemente porque é unha eh palabra que se lé igual en galego que en portugués, co cal non tes que andar traduz as dúas versións, co coñazo que iso implica, non? E porque transmite ese concepto de que entras e sales, entras e sales. E quero aclaralo tamén, porque aquí hai alcaldes tamén de concellos non, non directamente do Río Miño, que o que queremos con isto é tecer eses itinerarios e vender un produto a nel verde, o cal non quita que existan, que non sei se as 17 variantes que falabas antes, falabas deso, o cal non quita que transversalmente, pois, pues, baixando polo río Tea, teñamos como obxectivo de que algo que chegase a nel verde. Non? A cuestión é posicionar algo, porque camiños, como dixo Chao, camiños hai un monte deles. Entón, nos que posicionamos? Porque, entón, a idea é que non sabemos se si terá suficientemente forza, esa é unha pregunta que quería volver a facervos, se ese concepto de anel verde transfronterizo, anel verde do río Miño, tenga suficientemente forza para crear un producto que a xente veña aquí, incluso veña a xente aquí de días, porque eu uh, foi atrevido con eso, No, no, no ¿Crees que, realmente que, non que, é eso, que é posible eso? Que es posible eso? Que, 100%, 100%, 100%. Bueno, igual non vou meter a man no lume. Porque plantexades, plantexades un, un produto como Camiño de Santiago, unas etapas... É un produto no? que ademais é moi moi jugoso, moi vendible a nivel de asencias, non somos asencias, e se lle das masticado coa infraestructura turística que tendes aquí, que eu creo que un estudio que fixemos previo, eu creo que é suficiente, pero habería que apostar máis, lóxicamente, eh, é suficiente. O Camiño dos Faros, catro amigos e un can, como din eles, catro amigos e un can, fixeron a ruta, pim, pam, pum, unha, unha desbrozadora, e xa está mundialmente coñecido mundialmente coñecido aí teñen non fixeron nada porque xa o paisa, a paisaxe vende todo non? pero foi eh, non houve aí un, un, un gran impulso a nivel institucional solo ahora solo ahora e consiguieron vertebrar un territorio e varios concellos poñerse de acordo e ora están están os taxis están porque é unha ruta lineal e ten moitísimo muitísimo éxito e ven xente sete días collas vacacións sete días oito días dez días Y entonces esto, aquí sí que se pode facer. A xente está farta de facer os Camiños de Santiago, sobre todo o público, público nacional, estou falando, vale? Apuntas, pódese apuntar máis longe, por suposto, como que non, claro. Pero pero unha primeira fase sería eso, dar a coñecer o público nacional. Vale, segunda a pregunta, por falar fala desde tapas, eh, camiñables. Non, sí. claro, que ese sería outro concepto. Perdona, si, sí, eh fixen non fixen moito fincapé, pero sí que se pode facer en bici prácticamente prácticamente o 95%. A, a día de hoxe, si se si se, decide meter máis, eh, máis polo, pola beira do miño, que se xa un pouco máis técnico, igual sí que se pode facer unha alternativa de bici e a pé. Pero en bicicleta, a día de hoxe, sí que se pode facer prácticamente na to totalidade. A cuestión, entón, sería plantexar, vos estáis plantexando que é perfectamente hai que medirlo eso tamén decía Chau insistía de que non lancedes un produto se non reúne condicións para que este vea hai que, que medirlo claro vos plantexades que se pode lanzar xa con independencia que paralelamente en un objetivo estratégico se vayan mellorando ¿no? efectivamente de feito hai quería introducir o tema dos bucles, hai proxectos aí para ir mellorando ese suposto anel verde na transversalidade, tal proxecto da Ponte Peonil de Tomiño, a Ponte de Peonil de, de Monsa, un, Salas Neves, a mellora da, da, tamén da Ponte de Salvaterra, hai hai proxectos que van ser maior valor engadido, que lavaramos o seu tempo, se irán facendo cando se poida, pero van ser maior, maior valor engadido para esa transversalidade e eso, ¿no? Claro, que non hai que esperar, non hai que esperar a ter unha, unha senda, unha plataforma sí. eh, peonil e ciclista con, con, unha plataforma sí, tres, de 4 metros, etcétera eh. etc. Non hai que esperar eso, que un objetivo perfecto, que se consigue perfecto, pero que un senderista e un, e un amante da bicicleta eh, de montaña <laughs> non sempre busca eso. <laughs> non sempre busca eso. Moitas veces, e nós estamos moi equivocados, ás veces, de facer unha gran plataforma, etc., moitas veces o encanto e o que buscan é un sendeiro estreitiño por o que al camiñar perdese e perdese na natureza. Eso. Claro, o, o, para os que estamos nas dinámicas locais a veces tamén buscamos eso para ofrecer o público local que a compatibilidade do turista e do público local efectivamente, efectivamente. ben, e eh, está aí eh, Xerpa quería engadir tamén que Eh, para botarlle máis produtos ao cocido este, eh, quería engadir que a parte do Camiño Santiago, que xa fiches mención, que de alguma maneira pasa tamén por este territorio, non sei que tipo de sinerxes pode haber aí. Hai outra cuestión tamén que é o, o Eurovelo, que foi recentemente aprobada eh a unión da ruta 3 ou 1, 3, sempre confundo. A 1, Atlanticous, que paraba en Camiña e que foi aprobada eh ven hasta Tui que é o primeiro sitio hasta tú y hasta tú y luego vuelve por ahí y va por la costa toda da atlántica da tal bueno, que son cosas elementos no se si queres quieres engadir algo porque serpa proye que somos la oficina de eurovelo da Xunta de galicia pues pois también fixeron un trabajo no tramo de tui a de, de tú y guarda eh, también percorrer un trabajo que al final pues bueno eh, una misma línea que está comentadas estás comentando vos que se puede pasar que se podría mellorar, pero bueno, que, que xa está, que se pode pasar, non? no sentido de que está aproveitando unha infraestructura existente, para que? para facerlo viable a, a curto prazo non? Eh, as infraestructuras como ben se dixo aquí pois moitas veces é o que máis custe ten eh, o custo, perdón eh, é un factor limitante para a viabilidade de todos estes proxectos entón, eh, a rede de camiños que se falaba que é moi extensa en Galicia, pois eh, é unha infraestructura existente, moitas veces mal mantida pouco aproveitada, non? E do que se trata moitas veces é de recuperala, non de crear unha nova, é recuperar a existente. Temos esa, esa ventaxa. Non? De, a rede de Eurovelo, unha red continental, eh, pois en, en Galicia pois hai dúas grandes rutas, a R1, que é da que se está falando, eh, comeza en Cabo Norte, no punto máis setentrional de, de Europa, E estaba rematando en Camiña, non? Fíxose unha ampliación hasta, ata a Fisterra e presentouse a candidatura, aprobouse e, e nós, Xerpa Project, pois redactou o trazado dende Tui ata ata Fisterra, non? E tamén a R3, que é a Pilgrim Route, que vai dende, bueno, remata en Santiago de Compostela, fixe unha extensión ata, ata Fisterra tamén, eh, pero bueno, a parte que nos compete ou pode ter algo de relación co que estamos a falar aquí, pois é a R1, non? que en Tui pois, bueno, fixemos un traballo das infraestructuras existentes, non? e ata, bueno, ata, guarda, ata Fisterra, pero bueno, dos, dos concellos que estamos aquí implicados, pois ata, ata Guarda. Non? e eh, eh, pouco máis. Bueno. Ben, convidámoslo tamén para que un elemento máis a ter en conta que ao final tamén aporta turismo e tal. Palabras, palabra a quen quere facer un comentario, algún alcalde, eh, Bruno da da thing. Secretário Técnico da Comunidade Intermunicipal e, creio que, usuário de. Bom dia a todos. Eu estava aqui a tentar conter-me para não dizer nada, mas isto apaixona-me tanto que tenho que mesmo dizer algumas coisas. Antes de mais, obrigado por nos convidarem, por estar aqui também como assistente a esta sessão de, com os alcaldes. E queria só dizer que esta, esta questão do anel transfronteiriço, do anel verde, é, é fundamental ser encarada como. Quase como plano diretor de cada um dos municípios para pensar não só o turismo, mas outras competentes, componentes. E, e diria que, em termos de infraestrutura, estamos mais que preparados para avançar com, com um produto. Mas antes de avançar com um produto, eu penso que era fundamental que os autarcas e as entidades que o pretendem promover, e quando entidades, digo também os privados, os alojamentos, a animação turística as oficinas de bicicleta, os restaurantes conheçam uh, a proposta, uh, se apoderem também da proposta e consigamos fazer três coisas ao mesmo tempo, que é antes de lançarmos o produto pensarmos na gestão financeira dele, na, na gestão operacional de manutenção e na gestão de, de, da promoção e seja a promoção seja a promoção interna para os nossos, seja a promoção externa. Sem termos isso definido, eu creio que não vale a pena. Estar a lançar um produto porque efetivamente ele vai se esgotar no tempo. Podemos ter um boom de um ano ou de dois, mas vai se esgotar. E acho que isso que era fundamental, já andámos a discutir isto há alguns anos, acho que este projeto pode, de alguma forma, permitir que se faça esse trabalho de uma forma conjunta. Por outro lado, acho que é fundamental também olhar para os tramos e para as etapas que são propostas, como etapas que se podem fazer em dez dias, em cinco, em três ou até só num dia, ou seja, pensar um bocadinho que produtos é que nós queremos vender e pensando que essas ligações entre conselhos ou, ou entre esses tramos são os locais onde o, os municípios devem investir em infraestruturas, infraestruturas de apoio a que isto possa acontecer, ou seja, é aí que nós temos que ter alojamento, é aí que nós temos que ter o um restaurante aberto a, a horas de um ciclista e de um pedestrianista, que é muito diferente de um restaurante aberto uh, para um turista normal, e essa adaptação tem que se tem que se tentar fazer com, com, com as entidades privadas e por outro lado diria que mas isso eu porque sonho com o Anel Verde Transfronteiriço há 20 anos que é mais ou menos o tempo que eu trabalho nesta nesta área diria que temos que pensar ser mais ambiciosos no, no Anel o Anel tem uma função turística mas tem uma função ecológica tem uma uma função ambiental tem uma, uma função em termos de saúde local, em termos de redução de doenças associadas a, a problemas coronários, a diabetes, a, de saúde ambiental. Quando fizermos um estudo da melhoria da qualidade de vida e da saúde das pessoas no, no, no Rio Minho Transfronteiriço pela utilização do, das ecovias e da atividade física, vamos perceber a vantagem que isso tem e o, o impacto económico que isso tem nos serviços na, nacionais de saúde dos dois países. Acho que isso é, é importante. E, por outro lado, acho que tem uma função educativa e informativa muito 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 importante para as escolas. Acho que é um laboratório vivo de, de, de cultura, de tradição, de, de, de ambiente que se pode usar para para, para se fazer quase que um, um museu aberto do Rio Minho. Um museu vivo, um museu em contínuo que, que se pode trabalhar. E diria que, que, que seria por aí. Acho que pensar essa lógica, e uma última nota, que é pensarmos a mobilidade a mobilidade turística, como é que chegam os nossos turistas, chegam, chegam do aeroporto, chegam em carro próprio, pensar um bocadinho nisto. E se olharmos para o que nós temos em termos de anel transfronteiriço, ele cruza-se, quer de um lado da fronteira, quer do outro lado da, de, de, dos dois lados da fronteira, cruza-se com a ferrovia, com os caminhos de ferro. E Eu acho que é uma oportunidade imensa para eh, criarmos estações de, de comboio com a marca Anel Verde. Ou seja, eh, comunicar eh, na, a ferrovia. E, e, e por último, e, e calmo já, eh, só, só, só uma nota final: é que há margem para o anel poder funcionar para a bicicleta, a pé, mas também para o barco. E o barco funcionar como, como um transfer de, do regresso da bicicleta para pessoas que não têm capacidade de fazer esse esforço e uma última nota final mesmo é porque eu entusiasmo com estas coisas é o turismo para todos há tramos do, do anel que podem funcionar por um não digo para a mobilidade reduzida mas para um público alvo com uma idade cada vez as pessoas vivem mais têm reformas supostamente deveriam ter reformas mais cedo não é isso que está a acontecer mas provavelmente Fala-se de trabalhar quatro dias por semana, estas tendências europeias e, e mundiais. Creio que também há oportunidade de fazer alguns pilotos de, mobilidade, de turismo para todos neste anel. E eu diria que, se conseguirmos eh, estruturar este anel no território, também vai haver possibilidade de outros percursos, que não são eh, da, da estrutura principal, ter também uma procura eh, associada a, a este projeto. Muito obrigado e parabéns pela apresentação. Bruno, importantes notas, que no, os que xa nos do tren, ¿no? Que cosa tan importante que pasa pasa o tren pola nosa zona. A unha Antonio. Sí, é para para incidir unha unha cuestión que que xa saiu que eh bueno, dicíades vos moi ben que facer con este anel verde se esperar a telo de todo rematado, esperar a, a telo, bueno, ter as obras que faltan por facer telas feitas ou lanzalo xa. Eu creo que, por o que aca, acabades de dicir aquí, eh, e eh, por o que se constata sobre o territorio, está moi, moi maduro xa. É certo que eu falo particularmente da guarda, pero seguro que pasa tamén noutros concellos, eh, Non ben como quixéramos, por exemplo, para pasar do Rosal a guarda, estaba comentando antes que a alcaldesa, pois hai tramos que hai que facer por a estrada, a mí non me gusta. Eh, Veixo que o poñedes aquí, no, poñedes unión a guarda Rosal en, en fase de estudio, hai que eh, solventar esto como noutras, noutros puntos, non sabemos que temos que resolverlo, temos que traballar en resolver eso, pode levar dous anos, tres, un, catro, pero non por eso temos que esperar para poñer isto en marcha. Eu creo que poñelo en marcha pode ser precisamente o que sirva de tirón para acelerar o proceso de eh, solventar eses tramos de camiño que están aí un pouco mellor parados ou que, que custarlle para adiante. ¿no? Pode ser un impulso definitivo para que aqueles tramos que, que vemos que que non nos gusta como están porque van por estradas, porque teñen asfalto pois dar o impulso definitivo entón eu creo que, bueno, que está moi maduro, que é unha idea fantástica, xa o sabíamos eh, bueno, xa o sabíamos porque, porque o facemos, non? Porque o vivimos porque este bucle do que falades eh, mentras había barco se vas un domingo pola mañan pois atopaste cos veciños da guarda e cando chegas a Goián atopaste con outros de tu miño que están facendo o mesmo que estás facendo ti Eh, eh, bueno, e, e bueno, ves outra xente que vende fora facendo o mesmo, é algo que normalmente a xente, a sociedade, pois vai por diante, xa vai eh, facendo o que logo nos institucionalizamos e creo que, que está o suficientemente maduro como para institucionalizar. Entón, eu creo que hai que darlle para diante. Nada máis. Lois, querías engadir algo? E cando eu falaba ao principio dun, proxecto, dun gran proxecto estruturante, este pode ser un exemplo de un gran proxecto estruturante, non, non ten por que ser o único, pero sí un dos grandes proxectos estruturantes para o territorio, porque pode eh, ter a suficiente masa crítica para iso. Eh, falaba Bruno Caldas eh, con, moito, con moita visión non? De, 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 de tres elementos, o financiamento, a manutención e a promoción. Bueno, todo eso podemos conseguir captando fondos para eso para financiar aqueles, eh, aqueles tramos dos sendeiros que faltan por unir, aqueles, aqueles mm, proxectos que ainda eh, fican por facer, para a sinalización, tamén podemos financiar unha campaña de promoción, e logo teño que dar unha exclusiva, que Antonio Meixeu estábamos dende hai tempo pensando en que o ECT podía ser o instrumento de cooperación para a manutención do, do camiño, xestionando eh, ou coordinando brigadas de manutención eh, mixtas de ambos dos de ambos dos países, non? Eh, quero dicir que eh, eu creo que, un, que eh, os, os presidentes, alcaldes e alcaldesas que están aquí mediten sobre esta opción se si consideran que podría ser un bon proxecto. Eh? Porque eu acho que, aparte das intervencións inmediatas, ten, ten moito recorrido e, e eu creo que pode ser un dos proxectos estruturantes. Pode haber máis, por suposto. Marta, alcaldesa de Salvaterra. Bueno, en relación ao que falábamos antes de, de se lanzalo xa uno, eu non sei como está a zona de a zona da, da baixo, da guarda e demais, pero sí que é verdade que A maior parte do traballo que hoxe podes enriba da mesa é unha radiografía do traballo feito polas alcaldías nestes últimos anos a posta en valor eh, medioambiental e eh, do, no, do noso concello. Nos, por exemplo, en, en Salvaterra, eh, en relación ao que falaba Lois de que se ten futuro promoción Este tipo de actividades, eu podo vos decir que no caso de Salvaterra, que somos un referente turístico a nivel medioambiental, tanto polo parque como polas nosas sendas, sí que ten moito recorrido, pero con iso tamén hai que facer un chamamento de que se algo facemos, temos que facelo en condicións. En condicións, moitas veces, non é ter o camiño máis ancho ou máis estreito, é ter o camiño limpo. Vale, iso sí que é algo que nos custa moitísimo despois ese mantemento. nos temos cerca de 30 kilómetros de sendeiros eu sei que é un sobreesforzo moi importante facer ese mantemento, pero é algo que reclaman despois os nosos visitantes. E a raíz de, de aí, enlazalos con outros proxectos. É verdade que é un proxecto vertebrador, volvo a decir, non sei, pois, agora mesmo estamos xa unidos ca, ca as neves a través desa senda de, de pescadores, todo o traballo que se fixe a unión con, con TUI, eh, E realmente a demanda que hai deste tipo de, de circuitos, é eh, algo que se pode constatar, sobre todo no noso no noso entorno. E despois esta senda que leva a cabo, pois que sea de, dinamizadora de diferentes proxetos, ir máis a Falaba, non sei quen falaba antes, no, no tema de saúde, o tema eh, medioambiental. Temos moitísimos recursos, non só, pois, estaba falando de medioambiente, eu poño de, de reflexo a ella, filla boa, a única a ella, de titularidade pública no río no Miño, un entorno que temos e que é necesario por en, en valor. E todo aquilo que, que temos tamén a nivel eh, de, de aguas termais, por exemplo, que é algo común nos dous lados e que creo que tamén temos que, que explotar alrededor de todo este anel e de todo o traballo que se faga e ir que esa se xa base a partir de aí que sigan fluindo diferentes eh, actividades vertebradoras. Eu creo que iso, o tema medioambiental, o tema de, de, de aguas termais é, eh, é moi importante porque é algo común, aparte que temos nos dos lados, e eh, que temos que, que explotar como moitísimas outras accións que supoño que saldrán de aí. Eso falaremos a continuación. Unha palabra máis, alcaldesa Rosal. Bueno, suelo engadir que estaba a comentar agora xusto co alcalde da Guarda, non que... Eh, hai outra cuestión que é o tema do viño eh, en toda a área, Salva Terra, toda a zona caracterízase polo, polo no turismo, pero máis ala deso, se si rematan a guarda, logo pasa a conectar con, todo, con toda a senda pola, polo litoral, da costa, ata, ata Bayona, Vigo e, e demais. O se acolle toda esa parte de camiño que vai pola zona costeira, Co cal o potencial é... o eh, o potencial é tremendo. Mm, eu tamén son... Eh, estou de acordo en que en darlle para diante xa e é moi interesante o que comenta Lois de, do man, da xestión do mantemento e sobre todo da unidade, non? De na sinalización, na proxección, eh, na, na venda deste produto, de que non cada concello pois fagamos a nosa sinalización vertical dun xeito diferente ao resto, senón que teñamos esa capacidade de visión de de conxunto. A nosa, ainda que sons un pouco máis turísticos polo tema dos muiños que que Tomiño, por exemplo, así, tamén é algo que debatemos moito a nivel interno, que é un sin sentido traballar no localismo estéril de pretender vender o concello como un lugar único porque O certo é que única é toda a contorna e cada quen ou cada concello dalle un valor engadido a, a propia zona nesa visión de conxunto. Así que agradecer tamén este foro de traballo da ECT porque é fundamental para reflexionar estratégicamente e nada máis. Moitas gracias. E non sei Chao se queres, queres aportar algo nisto, do Anel Verde. Non? vice-presidenta de Valença. Boa tarde. Não, bom dia, ainda. Pronto, antes de mais, também agradecer eh, esta jornada. Gostei imenso do que ouvi eh, e foram aqui falados aspectos que eu considero que são fundamentais, em concreto no que toca agora a esta questão do Anel Verde e porque até já foi lançada essa, essa questão. Eh, a nós também nos interessa, obviamente. Hum, concordo inteiramente com o que foi dito que o problema não é identificar o problema não é colocar no Google o caminho, isso é o mais fácil o problema é depois mantê-lo e dinamizá-lo e, dinamizá e comunicá-lo e eu penso que é importante que haja de facto uma comunicação conjunta eu não sou especialista em turismo gostei imenso do que ouvi falar da uhum. Chau. Chau. gostei imenso da, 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 da intervenção eh, ensinou, ensinou bastante e penso que nós temos que encarar o turismo como uma atividade económica, mais uma atividade, uma transversal a toda a nossa atividade, mas devemos fazê-lo de forma eh, adequada, sustentável, porque um território que assenta a sua atividade apenas na questão turística pois se a jeito, não é? Isso viu-se bem o que se passou agora com, com a pandemia. Ou o que possa vir a acontecer com a guerra. Infelizmente estamos num período em que a Europa passa pelo pelo um problema de guerra e tudo isso tem influências diretas com a atividade turística. por exemplo. Portanto nós também temos esta noção que o turismo é de facto importantíssimo no nossa nos elementos estratégico dos nossos territórios, mas tem que o ser de uma forma sustentada e de uma forma eh, eh, articulada com o resto dos nossos argumentos dos territórios. No que toca, no caso concreto, a Valença. E eu penso que era muito importante haver um trabalho que desenvolva esta articulação com os diversos caminhos de Santiago e este anel verde, porque eu penso que há aqui algo, uma coincidência de alguma forma e nós temos interesse em que haja essa, essa, esse, esse levantamento ou esse estudo um pouco mais reforçado nesta área. Era só aí. Parabéns. Obrigada. Há um aportação mais? si no vamos a cambiar. Bueno, moitas gracias, eh, Cristina, eh, Pablo, ¿no? Pablo, por o traballo y bueno, eu, o que dixo ló es é moi importante que todos vayáis para casa pensando se si realmente isto é unha aposta que queremos facer porque implica tamén, me comentaba ahora Cristina, que hai no Anel Verde, no, no Anel Verde este que queremos crear, hai 127 nomes diferentes, 127 nomes diferentes de de de, de sendas. To, eso iso implica pois tamén que todo o mundo asuma que que todo ten que ser un, un mesmo nome e unha e unha marca que enganche, non? Que e que podía ser un un proxecto estruturante realmente para para o río, non?